Escola de Gaitas naceu por intuición e cando nos anos 81 pois empezamos a chegarnos aos gaiteiros daqui da zona. Pero o fundamental, o que estamos orgullosos é recuperar un pouco a festa dos maios de Vilafranca. A peculiaridade é que un maio daqui o maio humano, un rapaz que se viste con cañabeiras ou con maios, ¿no? E esta peculiaridade pois, perdeuse en Galicia, como decíamos, e hoxe pois, se mantén viva únicamente aquí. Bueno, a lingua galega do Bierzo é parte da súa cultura, ¿no? O que pasa que foi un descubrimento lento, progresivo, a vez que empezábamos a tocar a gaita, a tradición oral e demais, pois fomos descubrindo, por exemplo, na festa tradicional do maio, que as coplas se facían en galego. Marzo airoso, abril chuvizno, so sacan a maio florido e hermoso. Estamos intentando que todo o material de recollida que fixemos, fundamentalmente de gaiteiros, pero tamén outras cousas, pois plasmen en algunha publicación, máis que nada para que, bueno, teña futuro ese material e a tradición pois chegue, bueno, pois con esta visión que temos nós dun Bierzo plural, con distintas linguas, pero evidentemente cunha fonda expresión en galego, ¿no? Ben falado! Lugar onde se vende froita. Froitería. Ves como sabes? A gaita é un dos instrumentos máis antigos de Europa dende o Atlántico a Hungría ou a Macedonia. Foi sustituída por outros instrumentos de vento que podían modular o volume. Pero ali onde se conservou converteuse no símbolo dunha etnia que renace, como acaban de ver na Escola de Gaitas de Vilafranca. Ir á gaita en Moraña cando eu era pequeno era ir a unha festa nocturna na que se baila e se bebe, algo parecido ao que hoxe é ir de marcha. E meu pai, cando algo fracasaba, decía campanas por gaitas. Tempo andando souben que a frase completa era campanas por gaitas e cregos por danzantes, frase que expresa a tristura de cando se pasa da alegría ao loito. Se queren saber refráns e cantigas da gaita, entren na páxina de Seivane, que ali hai un bo palleiro deles. Abur.